Ola, son Fina Casal de Rei. A cultura segue. Eu tamén estou na casa, pero quero celebrar con vos o Día Internacional do Libro Infantil e Xuvenil, léndovos un poema, porque a poesía, dicía o Pimentel, é o gran milagre do mundo. Un poema que é unha primicia dun libro disco que pronto, agardo que moi pronto teñades nas vosas mans. Silencios azuis para voarmos lonxe das derrotas. Silencios azuis de sofá e mantel, liberdade e mel, maxia de palabras, luces en papel, montañas de lúa agardan no andel. Estaba unha vez un xenio, nunha lámpada agochado, acababa de chegar dunha viaxe ao pasado. O xenio sabía moverse por primaveras e outonos, ir ao futuro e volver e apoupiñarle dos soños. Estaba unha vez un xenio, buscando alguén destemido, preguntou un rabudo listo, sen medo ao descoñecido. Achegouse unha nena, de mirar moi espelido, o xenio levouna lonxe. Era un libro, un amigo. Debullando devagar as diferentes lecturas, foi como a nena curiosa, viviu 1001 aventuras, deu concertos de piano, chegou ao centro da terra, prendeu luz na súa ollada e converteuse en estrela. Había unha vez un xenio, era un libro, un amigo.